O encontro aberto ao público celebrado pasada tarde na sede da Fundación Paideia na Escravitude pon o peche a segunda edición do programa Territorio Emprende, un proxecto de traballo colaborativo para a revitalización do rural galego. Durante 6 meses desenvolvéronse diversas iniciativas centradas nos retos de futuro do medio rural. Pois todas esas problemáticas que foron identificando, que poden ser diversas, como a soledade, a conciliación, pois non sei, as sostenibilidade, minorías, hai tantos problemas no rural, en que nos vexamos, están aí, pero para que? Para darse solucións. A xornada de clausura incluiu a representación de 4 pezas de microteatro que deron vida aos 4 proxectos xurdidos ao abeiro do programa. A Casiña de Carme, no que se rehabilitou unha vivenda abandonada para albergar un centro social no Araño. Bosque Diverxente, consistente na recuperación de terras en desuso mediante un proxecto de agricultura participativa. Cimbra, centrado na inclusión de colectivos vulnerables e migrantes, e Memorias de Aldea para manter vivo o patrimonio inmaterial de Porto do Son e Outes. Unha aldea onde as ideas non se marchan, onde as xeracións non compiten entre elas, senón que colaboran. Quere involucrar, implicar a rapaces, a xente maior da zona, para que lles enseñe a rapazada dos colexios como se traballaba o campo antes. Soy migrante, soy mujer, soy madre y sobre todo soy una historia que nadie conoce. Es como sentirse sola, apartada, como si fueras esterco, una cosa que nadie quiere ver, pero que está aí. Ainda estamos a tempo de que nada desto se perda e que non todo eso se vaya cos nosos maiores. Entón, os que coñecemos como era realmente esa vida, xa non só cos veciños, ca familia, todo o que antes compartíamos, pensamos que ainda estamos a tempo de que podamos voltar e ensinar aos xóvenes todo eso. Houbo tamén música co concerto O Son que nos une e un faladoiro sobre produtos locais da man da Muradana.